Camiño vello, veñen moer súas suores os 40 labradores que habitan neste concello. Cando os amigos, como neste caso, invaden o seu mundo, é feliz. Rapazás, vide o muiño, rapazás, vide muiñar, que eu son poeta muiñeiro, vos facer cantar. As catro pedras albeiras, máis duras que o pan centeo, tan dando voltas arreo, pra fartaren as vereiras. E engordiña, a paso de boi marón, e o meu muiño toleiro cambia o grau por farín. E gústalle escoitar como Manuel María, a voz máis fonda que puido dar a Terra Chá e das máis licaces de Galicia, recita o seu poema a Espriu. Un home aldraxado polos deuses, un cativo, miñas xoias, un payaso ambulante a sorrir tristemente na feira da vida. As miñas pernas eivadas son Galicia, real e verdadeira. As miñas mans deformes son Galicia, real e verdadeira. A miña lingua trabada tamén é Galicia, real e verdadeira. Esta terra ven a ser un retrato do meu corpo derreado, unha imaxe da miña alma encheita de soños e arelas. No ano 1973, Manuel María, na súa colección Valdelemos, publicou de Fiz Vergara Vilariño Encontro cos tiburos. Un libro que amosaba ben a influencia de Celso Emilio Ferreiro e dos mestres da poesía civil tan de moda entón. Cando se lle publicou no ano 73 na Valdelemos o libro Encontro cos tiburós, o Fiz era xa máis con a promesa. El xa tiña publicado antes para vos que sacara a Celta de Lugo, aí xa se vía que había un poeta, que había un sentimento, que había unha problemática moi dramática e sobre todo que había algo moi fundamental para un poeta novo, que era unha gran vontade de forma. Encontro cos tiburós é un libro xa moi maduro, non tan cheo de poesía social, que non ten nada de particular que os tuvera, pero que dá xa un latexar humano, que xa hai un dominio da forma, que hai unha claridade expresiva e que, moi importante, é que o poeta xa se ve que empeza a ser dono dunha maneira moi efectiva dos seus recursos expresivos. A partir de aí, pois xa se fai o gran poeta que efectivamente é nestes momentos Fiz. Isto é como se dixéramos, ao meu xeito de ver, o arranque é a primeira pedra sólida de todo o edificio sobre o que se ergue a poesía de Fiz. Esta é a casa de Fiz. Como el di, a vosa casa, a casa dos amigos, abrigada pola igrexa parroquial, abrazada pola fonte da cova, acariñada polo río Loúzara, arrimada ao vello muiño, entalada entre montes e penedos. Nela naceron labregos, emigrantes, ferreiros e muiñeiros. Nela pasou a súa infancia sen balados nen aramios o poeta, e nela vive hoxendía lembrando a súa nenez como un paraíso perdido, sentindo saudade daqueles anos de niñadas e bolboretas ceibes, de cando el era un anarquista feito e dereito. Pero ao entrar na adolescencia, unha extraña enfermidade, malaya ela, obrigouno a ir de médico en médico e de hospital en hospital, acarreando unha deficiencia física que perdura, que o fire como Galicia está ferida. Fiz ergue a voz coa pluma para facer grande unha patria pequeniña. Escríboche dende unha patria pequeniña, Galicia ferida e chagada dende vello, pobo ensumido nos ollos das xuvencas, deitado rento mar, ise camiño, talmente como deixou dito teu compadre Celso Emilio. Veleiquí a miña voz en coiros, ceibe de lixos e morrallas, a percurar con teimosía a tua voz ecoante, estendida sobre a longa pel de brau. Veleiquí o meu cántigo tremante de anceos e esperanzas, a se xunguir en parella o teu cántigo maduro, disposto a abrir camiños e sulcos novos, extensos sulcos como horizontes, onde alguén semente amor e máis alboradas. Galicia son eu, mestre Salvador. Eu, a miúdo, baixo arraigames do pobo sumiso e asoballado, sinto refolgar no meu peito a pleno pulmón e considérame sangue do seu sangue e carne da súa carne maceirada. Cantos solpores me debruzo riba do caxato, meu compañeiro, esculco cos meus ollos murchos e feridos unha paisaxe de campos e labradíos ermos, e ao lonxe, albisco mar, o enorme mar galgante e destemido. Paso un labrego camiño das labouras e son eu. E volvo un mariñeiro coas redes baleiras e son eu. E veñen os emigrantes carregados de maletas e tamén son eu. Estou mergullado enteiramente de pés a cabeza na bosta social do meu país labrego e mariñeiro. Por iso, mestre Salvador, a terra dos homes bos e xenerosos e máis eu, entrambos marcados a ferro dende o primeiro folguexo, latexamos sempre ao compás dun mesmo corazón namorado e temos rexas esperanzas a nos abrollar no pelexo e nunca seremos vencidos nin domeñados. Nunca, nunca, nunca. Cursou os primeiros estudios na Escola Rural de Santalla, que xa non existe. Despois, nun centro de minusválidos de Madrid, comeza o bacharelato, que continúa en Sarria e Lugo, onde coñece a Xesús Alonso Montero, home que influiu decisivamente na súa vida e na súa formación humana e literaria. A amizade entre os dous continúa. O meu trato intenso con Fiz Vergara Vilariño é do 71 ao 74, cando el cursou os últimos anos de bacharelato no instituto no que eu era profesor de literatura española. Eu agora podería aproveitar esta ocasión para decir que a inclinación literaria do Fiz débese á relación que tivo na miña aula e nos nosos paseos e na miña casa de Lugo. Non é así. Eu daquela sabía moi ben o que había que facer con Félix e con Raba de Paredes e con Darío Xoán Cabana e con Claudio Rodríguez Fer e con tantos e tantos escritores que estaban nacendo naquel instituto. Eu tiña que poñerme ao servicio deles, empuxándoos para que foran eles, para que non tivesen de min máis que a man que os axudaba, a man que os protexía, a man que os alimentaba, e unha man que moitas veces aprendía deles como eu aprendín e aprendo do Félix. Este foi o meu maxisterio e este foi o meu discipulado. Fiz é dos convencidos de que moitos dos escritores novos abriron os ollos a unha Galicia diferente gracias á palabra do profesor Alonso Montero. O lema di así: pero atoparás uns ollos de muller que miran sempre con tristeza, e eses ollos serán, na mentres vivas, os ollos do teu amor e da túa conciencia. Ata aquí, Evtuchenko. A partir de aquí, os versos, os grandes versos do poema de Vergara Vilariño, Canto íntimo á muller de terra adentro. O poema Di así: Triste muller María, bella María Manuela, labrega e pastora de terra adentro, sempre de cotío a secas, orfa e desamparada, descalza de pé e perna, a tremelicar nas gandariñas. Labregas en campos sollíos, onde te espalleceres, pastoras en cabras nin ovellas, nin cans de palleiro que alonxen os raposos da túa porta despechada. Benzoada sexas no teu cosmos nordesío, salvaxe mundo de tambores violados e donicelas, e escambróns a coroarte no curuto dos montes. Aínda lembras aquel serán outonizo cando me dixeches baixiño á orella: Endexamais vin o mar nin as gaivotas, nin coñezo os solpores dunha cidá mariñeira? Entón mentíasme, muller María, mentíasme sen querer, mentíasme porque no fondo dos teus grandes ollos tristeiros eu vía un mar galgante, un enorme mar poboado de navíos desnortados, a rumbar en cara ningures, carregados de esperanza e fin curaxe, como a ti mesma. Entón mentíasme, miña bella, mentíasme, porque nos estoxos do teu peito entebrecido eu ouvía lallar náufragos ilotas, pais teus, fillos teus, irmáns teus, home teu, estirpe de terra dura, xente de lume e seixo a rolar mundo adiante, carne da túa carne a devecer na lonxanía. Mais ti mentábasme un mar distinto, eu ben o sabía. Os teus grandes ollos tristeiros arelaban ver un longuísimo mar en calma, con gaivotas a reboaren sobre as ondas amainadas e rapazas en biquini deitadas na praia ao meridía. Ti mentábasme un mar cheo de dozura e agarimo, arelavas beber na cunca das túas mans callosas auga salgada dun mar sen lindeiros, arelabas bañarte xunto aos peixes fuxidíos e arelabas soñar, soñar quedamente coa ollada posta no ronsel dunha dorna pequena. Ese mar estache coutado, María Manuela, estache coutado por valados de terra dura e morodellos erguidos deicas nubes e montañas de inxusticia con cancelos e aramios de pugas recén aguzados. Non sentes morrer os teus soños de mocidade, bosco adiante, terra adentro, talmente un canciño a perseguir as ovellas escarriadas? Non sentes apodrecer a flor das túas arelas, afundida nos sulcos dos labradíos, entre o brodio de tantas primaveras apedradas? Eu non sei como decirche que te revoltes contra da sorte. Triste cousa ser poeta e non ter palabras a xeito para dicir lo que pide o corazón a berros cando un sente afogarse no mar duns grandes ollos tristeiros. Xa no remate dos anos 60 comezou a escribir. En 1971 viu a luz o seu primeiro libro, que el definiu como un típico poemario adolescente. Aquel caderno de pastas azuis visto cos meus ollos de hoxe non me gusta nada, di o autor. E de boa gana, engade, borraríao da miña bibliografía. Logo veu Encontro cos tiburós, do que xa falamos e que foi un paso importante no seu camiñar poético. No ano 1976, coa saída de Orfo de ti en terra adentro, libro composto por poemas de tema amoroso e social, o autor Fiz Vergara Vilariño logra acadar unha voz persoal. Neste libro, a presencia da súa louzara xabreira, a súa paisaxe e as súas xentes é unha constante que xa nunca abandona e que estará presente en toda a súa obra posterior. Tamén de temática amorosa e intimista, no ano 1982 publica Poeta muiñeiro á deriva, no que o seu muiño serve de punto de apoio para construir todos os poemas. Xavier Rodríguez Barrio lé un deles. Fálame ti, bello muiño, meu bon albeiro proletario, cobillo de amores á beira da fonte. Dime se a miña saudade pode medirse en celamís, ou se compren, tal vez, ferrados enteiros, ou se polo contrario se necesitan fanegas as picaroladas. Fálame e moe ao mesmo tempo as miñas desventuras, cando o trigo dos barudos labradores, ata trocalas nunha cousa útil e de proveito. Fálame e rilla as miñas coitas devagar, convérteas en fariña de primeira para que vayan dereitas as artesas campesiñas. Que non hai maior bremanza, compañeiro, ca vivir en soidade mesta como eu vivo hoxe, que amar a unha pérfida muller como eu amei onte, ca sufrir tormento e martirio como eu sufro de cote. Fiz ten publicados poemas en revistas e xornais de Galicia e do estranxeiro. Garda no caixón da súa biblioteca unha morea de traballos inéditos, contos, sobre todo, teatro e tamén ensaios, e no Maxín ten unha extensa novela para escribir. Na actualidade escribe máis en prosa que en verso, e segundo el mesmo afirma, lé máis que escribe, narrativa máis que nada. Este escritor, amamantado na dureza da vida labrega, a friaxe das nevaradas que enterran a Santalla nun burato fondo e xordo na invernía de cada ano, lé. Non ten predilección especial por ningún autor. Está atrapado por todos eles, dende García Márquez a Casares e dende Rosalía a Antón Tovar. E gústalle tamén a obra dos novísimos poetas galegos que, segundo di, estalle dando un pulo importantísimo á nosa literatura. A literatura que alento, vida como o río da miña infancia, que recita Eloi Caldeiro. Río da miña infancia, cobra de auga, escoando lixeira vaguada abaixo. Moitas veces, de mociño, puxen sobre as túas ondas correntías o mesmo sós metido na botella. Logo fiquei na orela, agardando en silencio, ollándome no espello dos teus claros relanzos. Todo foi en van, compañeiro. Ela inda non chegou a miña carón. Á beira da súa casa, axudando o son do río, atópase unha das maravillas do mundo, quizáis para Fiz a primeira das maravillas. Unha fontísima que estoupa da terra e da pena, que ven frienta de non se sabe onde, da rocha dura. A auga da fonte da cova vai regando o val á vista do poeta, que agarda mirando o corazón furado das pedras do vello muiño, que tanto lle gusta ao seu amigo Lois Diéguez, poeta e narrador comprometido nacionalista e sindicalista. Esta fonte da cova garuleira, xigantesca vaxina de pena caliza, en cada onda tráeme novas de ti, en cada golforón dime por que existo, por que estou aquí, xunto ao vello muiño, agardándote espiollado. Do corazón da rochadura xorde xelada e cristalina, nun enorme regueiro escumante, entoando cantigas aprendidas antano, nos mesmos labios dos devanceiros mortos. Ten unha recendo a paxaros e labregos, nacidos en lonxanas terras de ningures, e chega aos meus beizos con sabor a ti, noiva desexada E nunca tida enteiramente. Do fondo desta fonte nemorosa, templo catedralicio da miña nenez, quixera verte xurdir algún día, núa, abrazada ás ovas verdecentes, como se foras unha xirea de auga doce e acabaras de copular cun só morgullo. Fiz cando fala das súas publicacións, di que dun libro do que está especialmente satisfeito é Nos eidos da Bremanza, que lle publicou Galaxia na colección Dombate a finais de 1990. Paco Martín, o do Ramón Lamote, o excelente narrador, que se quixera tamén sería boísimo poeta, ponlle voz ao seu poema O Can. Antigo compañeiro na tristura, lámbeme o corazón e maila dura pena de me sentir orfo no abrente. Lámbeme o peito todo nun repente, inantes que me troque en cinza escura, sufrindo nas congostras a pavura de me topar con Dios lonxe da xente. Lámbeme meu petís, a carne viva que aló dentro se torna de cotío, nun fatal desacougo que cautiva. Lámbeme, compañeiro fuxidío, xa que oulas como a min con voz cativa. Lámbeme todo enteiro, fío a fío. A Fiz ocórrelle o que lle pasaba ao gran filósofo alemán Emmanuel Kant, que sabéndose doento dun cancro no pulmón adoitaba dicir: "No meu peito hai dor, pero na miña cabeza hai intelixencia e serenidade". No tempo da dictadura escribiu poesía política. Pasados aqueles anos que lle colleron de esvarón, converteuse nun intimista tanto na poesía como na prosa. Aí está para velo o seu libro Pastora de Sorrisos, da colleita do 93. Hoxe Fiz augura que a función do intelectual, bon ou malo, non é ser de dereitas nin de esquerdas, senón buscar a verdade, e para atopala el posiciónase co pensamento da esquerda. Sen embargo, coida que os escritores non son queridos por ningún réxime. Como non ten outras ambicións máis que as literarias e porque non escribe con ánimo lucrativo, o querido Fiz Vergara Vilariño só lles pide aos fados que lle deixen vivir para escribir canto ten no maxín. Ai, xoguete de carne e osomol, cantareira María pequeniña, ledicia do fogar, boneca miña, gargallada de risa, lúa ou sol. Ai, flor de carabel, lume ou remol, vibrante mazaroca campesiña, música de fagot, doce meniña, corazón de pantrigo e ollo mol. Con que forcia me rebresa de lor, a xouxere de luz, canto de amor, na louzra xabreira donde espero. Con que primor me levas ao teu mundo, estrela do mencer, colo profundo, afillada de meu, canto te quero. O que é quizáis o mellor constructor de poemas que hai en Galicia, Darío Xoán Cabana, que fai sonetos acentos con mestría perfecta, cómprelle ler agora un pranto ao galo mudo, do que o autor ten compasión por comprendelo tamén. Galo mudo. Cativo favor lle debes a Deus, galo meu, triste pitocairo en desgracia, abexoto infeliz que nunca poderás anunciar o mencer agardado. Dende a miña fiestra véxote rebulir no curro. As pitas lizgairas, os parrulos fachendosos, ousan poñerse a cabalo do teu carrelo e peteirante sen compaixón, e eu chego a sentir mágoa de ti, pobre criatura, inocente vítima da man divina. Queres cantar, énchelo fol do pescozo, e nun tris xorde dos teus ollos un groso salouco, unha bagua de tristura e desamparo. Os galos galeadores, os xigantescos galos de pelexa, divírtense e rinse a gargallada cando intentas erguer un quiquiriquí ao vento, e entón ti choras resignado, Choras caladamente, galexo maldito, vergoña do galiñeiro. Que falcatruada fixeches dentro do ovo para condenarte ao silencio tan cediño, inantes de cumprir as túas obrigas de galo barudo. A caída do solpor encamiñas to poleiro, e alí pousaste no garabullo máis illado, e inantes de vir Pedro Chosco a visitarte, rezas en voz baixa, rezas agradecido, e eu a bofellas non comprendo como te atreves a tanto. Este é o mundo de Fiz, delimitado pola literatura, a creación dunha banda, a súa familia, a súa xente e a súa casa, por outra, os seus amigos escritores e Louzara, o seu val. A terra sempre presente na voz de Fiz. A Louzara xabreira e limitada, a recén de apaxaros e labregos se ten o xeito dunha mol minada, oculta entre montes noitaregos. A Louzara xunguida e domeñada no secular terrón reverdecido, agonía tristeira e máis calada nun barrelo de pena, ben luído. Tribo miña, refolga rexamente, ergue na man a fouce mailuarado e arromba ese salouco penitente. O teu chan volverá a ser sementado. Xa vexo ringuileiras doutra xente enchéndote de amor de lado a lado. Neste val fondo e xabreiro, canto grau mallan nas eiras, trigo cente o rabeiras, moino meu muiño albeiro, meu baril muiño vello, veñen moer súas suores os 40 labradores que habitan neste concello. E en Gordiña e en Gordiña, a paso de boi marón, o meu muiño toleiro cambio grao por fariña. Rapazás vide o muiño, rapazás vide muiñare, que eu son poeta muiñeiro e hei vos facer un cantare. As catro pedras albeiras, máis duras que o pan centeo, tan dando voltas arreo, pra fartaren as pereiras. E en Gordiña, a paso de boi.